Credo in un Deu, Patrem onipotente, Factorem celi e terra, visibilium omnium et invisibilium. Deus nunca abandona os seus fillos. O seu amor é infinito. Confesa e arrepíntete diante do Señor. Vaime librar eso, garrote. Vas pagar coa vida o teu crime, Belisario. Ponte en paz con Deus. Eu sou inocente, padre. Non matei a Susana. Eso é cousa da lei dos homes. Pois aquela... Belisario, por favor. Dígalle que non tive medo. Préstalle. Non é o momento. Pois a mí non me queda outro. Nunca me gustou beber só. Credo in unum Deum, Patrem onipotente, Factorem celi et terra, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Jesum. Confitur Deo onipotenti, Beate Maria sempre Virgine, Beate Michelo Arcangeli, Beate Este rapaz estáse retrasando. Que pasa con Paquiño, Matilde? Se quere vou a buscar, dona Elvira. Ti atende o teu. Señorito Pablo ten o que atopar todo impecable. Aquí este retrato non quedou ben. Pobre Celestino. Como che gustaría ver o teu fillo xa abogado.
Ala, levo o despacho. Sí, señora. Matilde, logo lémbrame que temos que falar dunha cousa. Trae Paquiño. Que faz aquí, Paqui? Pareceme que hai un fantasma no despacho. Ai, cabeciña. Que sí, Matilde. Que vai a ver, oh. Moi ben. Imos falar con ese fantasma a ver que require. Desculpe, señora, o rapaz non quería dicir eso. Pregúntalle que require. Non sei, eu mesmo. Paquiño. Paquiño. O libro. Moitas gracias, dona Elvira. Fantasmas de... O que ten este despacho son moitos recordos. Pero con Pablo todo vai ser como antes, Celestino. E ti que miras, Matilde? Nada, señora. Bule, que non temos todo o día nesta casa, está todo sen facer. Toma. Deixa este devocionario no cuarto do señorito. Meu Pabliño, estará desexando abrazar a súa nai. Lévame contigo. Sempre xuntos, dixeches. O mesmo latexo. Debo cargar eu só coa miña cruz. Non sería xusto, quero-te demasiado. Que sinxelo sería. Pero a vida de meu irmán... Quero estar con él nos seus últimos momentos. Serei os seus ollos, as súas pernas. Non te tortures. Cuidado. Que sinxelo sería. Pero está a vida de meu irmán. Quédalle tan pouco e quero estar con él nos últimos momentos. Serei os seus ollos, as súas pernas. Debo cargar eu só coa miña cruz. Ti xa tes as túas obrigas. Canto lle queda a teu irmán? Semanas, meses, quizáis un ano. Un ano pasa enseguida. Sí, moi pronto. Agardareite. Ai, algún día neste país o transporte público sairá a súa hora. E ti non chegarás a tempo de collelo. Usáchelo do irmán paralítico? Tiña razón, funciona, máis ou menos. Estás seguro de que a liña sae daqui? Levo 8 anos colléndoa, sai de aquí, cando sai. 8 anos? Pensaba que levabas máis en Santiago. Contaba con botar 10, pero fallou en mercantil. Só a don Aniceto se lle ocorre xubilarse e dar aprobado xeral. Sempre lle gustou xogar coa vida da xente. Que vai ser de nós agora? Pois por aquí seguiredes, non? Botando a partida, bebendo, roando, indo para a facultade a ver como vai todo. E ti? Que vai ser de ti? Vai reabrir o bufete do pai nunha vila na que nunca pasa nada. Celavella chámase. Vai redactar os mesmos documentos.
e cobrar as correspondentes minutas. Vai atopar unha moza de boa posición e vai casar. Estades convidados. E ter fillos. Vai chegar a alcalde. Va a sentar a cabeza. Xa vos contarei. Escriba alguna vez. Sabe lo que che digo? Me cago en don Aniceto. E non se vai aburrir un pouco en Celavella? Celavella non é aburrida. Onde estea Santiago, todo o que nós necesitamos está aquí, pero... Don Pablo... Ese Pablo é irmán seu, non é? É, como un irmán. E non faga caso do que digan del. É un bo home. A lle gustar, é un rapaz moderno e listo. O bonito é que volva a abrir o bufete do pai. Botabas en falta un abogado en Celavella. Esa rematou a carreira, non sei, porque sentira que non... Quedaralle mercantil. É unha das máis duras, pero... Laureano. Bo. Pregúntalle a Leocadia se chegou o tinteiro que lle encarguei. Está a chegar, doutor. Mándolle por Paquiño, non se apure. É a terceira vez seguida que saca o sete velo. Topamos coa igrexa. Así acabamos antes. Que teño que facer? Pois xa non hai ni que contar. 4 de baralla, 2 escobas, total 6. Delle recordos a dona Elvira, pois xa de estar contenta, Da súa parte. E a ver cando nos toca pagar os cafés a don Dionisio, a un servidor. Que xa dá vergonza. Vergonza, sí. Ala, ata mañá. A Illa do Tesouro. Ainda menos mal. É o da casa? Sí, deu modo no Elvira. Don Tomás, vostede cree nos fantasmas? Paquiño, Paquiño. Matilde, achégate que temos que falar. Leva o correo? Non, é para ti. Con esta carta non terás problemas para atopar traballo mesmo na capital. Puxen que... Sei ler. Señora, está descontenta co meu traballo? Es boa rapaza, Matilde. Pero non podes seguir traballando nesta casa. Aquí tes. 47 pesos e 23 reais polos meses que levas traballado. Todo incluído ata o día de hoxe. Xa sei que ti non o podes entender, Matilde. Pero créeme, fágoche un favor. Toma.
Son para ti. Regalochos. Temos o mesmo talle, creo. Están de bo uso. Mellor regalochos en caixa que me pode facer falta. Non tis nada? Gracias, señora. Deixa, xa vou eu. Tomás, pensei que eras Pablo. Como sempre, o coche de liña que chegará tarde. Voulle pedir un chocolate a Matilde. Onde está? Na cociña de estar. Matilde, un chocolate, por favor. Pasou algo? Matilde non vai traballar máis nesta casa. Hoxe é o seu último día. E logo? Non é fea. E non quero dar pé a andar na boca da xente. Pero vaina botar á rúa por Pablo. Fala máis baixo. Tamén o fago por ela. Non te enfades, Tomás, por favor. Bonita maneira de entender a caridade. Tomás, por favor. Esa rapaza xa sacou proveito da bondo desta familia. Ti aprendíchela a ler e a escribir. Ainda que xa non sei se iso é bo ou é malo. Pero que está dicindo? Eso non pode ser. Faga o favor de dicirlle agora mesmo que o sente. Nada deso. Xa me coñeces e sabes que as miñas decisións son firmes. Non hai que confundir as cousas, Tomás, ni mesturar as persoas. Pero tan irresponsable cree que é Pablo. O que non pode ser é que tal non se Señorito Pablo, cando... Xa non é menos. Imos seguir escoitando. Ademais, tes que ver as recomendacións... Ponme a tanto. A que te regalei uns zapatos vellos. Eses que lle apertaban. De que falan? A súa familia agarda. Tome. O señorito Pablo acaba de chegar e trae un regalo para vostede, señora. Que aproveite. Pabliño. Que carácter ten esta? Matilde, chámase Matilde. Non te preocupes, deixa isto por aquí. Canto tardaches, fillo? Ves canso? Canso, mi madre. Despois de 8 anos veño exhausto, sedento e esfameado. Temos unha cea estupenda. Fíxenche tanta propaganda que non sei como vas poder con tanto traballo. Pero déixame mirarte. Que guapo estás. Estarías desexando volver a casa. Sinto moito, Pablo, pero teño que marchar. Acabo de chegar, Tomás. Senta connosco e respira un pouco. A ovella negra volvo ao rabaño, e iso debería ser motivo de alegría, non? Teño unha misa de defuntos. Daquela, os defuntos que non esperen. Tomás. Moito lle gustaba este viño tostado a teu pai, señor abogado. Canto me tardaba chamarte así. Estou tan contento. Eu tamén, mi madre. Pero, de momento, só son licenciado en Dereito. Con despacho na casa e clientela herdada de teu pai. Medio camiño xa o tes andado. E a placa está encargada. Como é vostede? É capaz de terme citas concertadas, xa? Serás un grande abogado como teu pai. Que en paz descanse. Vayamos paso a paso. Primeiro, imos seguir saboreando o tostado este. Ai, non. Eu xa non podo tomar máis que senón Virxen Santísima. Vou recoller isto. Deixes estar, mi madre. Dígame unha cousa. Que pasou esta tarde, cando cheguei? Por que se comporta así, Tomás?
Teu irmán é demasiado bo. Despedín a criada e tomou uno demasiado a peito. A saber o que faría. Nada en particular. Boteina por ti, Pillabán. Celavella, non é Santiago. Aquí a xente fala. Caramba. É o que fixen. Ti tes que te concentrar no teu. Ser un grande abogado, integrarte en Celavella, buscar unha muller que sexa... Que sexa? Que poide ser feliz. Que casar. E ter fillos. Por eso votou a Matilde. Non vai ter problemas. Non lle a faltar o pan na casa. Vostede cree? E ti non deberías beber tanto. Non estás afeito. A verdade é que non. Ben. Vou dormir, que estou morto. Afortunado ti que eu non podo normalmente. Tesme que axudar, Celestino. Susana está morta no remanso. Quen é vostede? Como entrou aquí? Susana está morta no remanso, afogada. De que Susana me fala? Como entrou na casa? Acúsanme a min, pero son inocente. Tesme que axudar, Celestino. Non son Celestino, son o fillo. E vaias agora mesmo chama a Garda Civil. Fora! Eu non a matei. Mire como vivo. Deus nos vaya. Mi padre xa non ten idade para pasar a noite por fora. Un día destes falo con Pombo. Se cadra que a Garda Civil. Estaría máis tranquila tendo no calabozo que atirado polos montes. Non tiñas que estar na casa dos Veiga. Botáronme. Que fixeches? Ser das que lle doe o ollo. Un pecado para a vista do señorito Pablo. Ai, parecelle ben. Non lle imos levar a comida a casa ao señorío. Eu non son comida de ninguén, mi padre. Queda parva. Tome. Traballos non hai moitos, pero honra só hai unha.
Iso mesmo digo eu. E da miña ocúpome eu soa. Por moito señorito que chegue. Veña, mi padre, métase na cama. Ainda teño que levar eso ao Eldorado. Vai acabar mal. Mirou ben se faltaba algo na casa. Ata onde eu comprobei, nada. Sería un anormal. Que aspecto físico tiña? Normal. Levaba unha roupa algo antiga, eso sí. Pero non era un home vello. Tiña barba e aspecto distinguido. Nin fraco, nin gordo. E non sei que máis lles podo dicir. Hai un par de tarados que poderían pasar por distinguidos. O Nito, pero ese está en conxo. E logo está o Chapoto, pero ese tampouco pode ser. E por que non? Porque está morto. A maneira de entrar na casa sen forzar nada. É raro. Falaba dunha muller afogada. Dixo que se chamaba Susana. Será verdade? Mire, don Pablo, as forzas da orde estámolle para algo. Se houvese un cadáver no río, saberíamolo. Por suposto. Non dubido da súa eficiencia, tenente. Nin da súa, cabo. E dicían que era vostede un tipo fachendoso como un galo. Cabo. E di vostede que o intruso non forzou a porta. Nin portas nin fiestras. Entrou e saiu sen facer ruido ningún. Imos investigar a ver se se trata de algún demente. Prégolles discreción. Non quero asustar a miña nai. Non teña apuro. Podría levar outra sorpresa á noite. Estou convencido polo modus vivendi que só traballa de noite. Estou pensando... Teño dous amigos aos que lles gustan as bromas. Se cadra quixeron alegrar a chegada. Pero non o creo. Pois dígalle aos seus amigos que lle poden facer a vostede todas as bromas que queiran, pero que non nos fagan perder o tempo ou van ter problemas. Cabo, polos cravos de Cristo. Disculpe, don Pablo, ás veces non sabe o que di. Vai a buscar o correo. Ainda cedo. Cabo. En fin, don Pablo, que me alegro de coñecelo, aínda que sexa nestas circunstancias. Se me permite un momento. Permítame. Gracias. Pro meu arquivo. Home, este biscoito ten dono. Queres que pensen que somos uns porcos ou que? Déixame facer, anda. Indalecio, teñolle dito que entre por atrás. A ver, trouxou todo? Sí. Ai, vai me hinchar o dedo pola túa culpa. Ainda me debe de lo anterior. Pero non lle pagou o Laureano. Ai, este home meu non sabe onde ten a cabeza, Nin os cartos. Non a quero ir máis gorda. Vostede cree que... Pombo quere cobrar. Que si, home, que a cobrar. Pero agora non teño cartos. Pombo quere cobrar. Que xente máis desconfiada, mi madriña. Vou a un recado e volvo. E Matilde? Diz que o botaron da casa dos Veiga. Serán contos. A xente ten unha lingua. Tamén oín que dona Elvira meteu a Doriña. Doriña, vai a prenda. Pois sí que lle vai regalar os ollos ao seu fillo con esa moza.
Moi ben. Acompáñame, Dora. Dora. Aquí están os dormitorios. Dora. Este é o despacho do señorito Pablo. Aquí tes que poñer especial cuidado. Aquí hai outro chisme deses. Interruptores, Dora. Non quero que toques ningún só papel nin cambies un só libro de sitio. Sí, señora, papéis non. Moi ben, dona Elvira. Toma, regaloches. Ai, señora, gracias. Son divinos. Debemos ser do mesmo talle. Moitas gracias. Deus lle pague. Estarás contenta. Algúnha pregunta, Dora? Por que marchou Matilde? Digo para que non me pase o mesmo. Por xogar cos interruptores da luz. Aquí ten, a conta xusta. Paquiño, colle dei o biscoito. Xa leva tempo abondo e ainda van picar os paxaros. Para quedar sen traballo, tes vos cartiños. Os que me debía, dona Elvira. Paga ben, dona Elvira. Sí, estou na rúa, pero pagar paga moi ben. Oi, Viseite, home! Ata logo. Ata logo. Ti non lle tiñas que estar axudando a teu pai? Sí. E fuiches ao monte polo mel? Non, ama levar un día en Galicia como el monte. Nin tola te quero ver con ese contrabandista, Vostede mercalle cousas. Non é o mesmo. É o anel? Onde está o anel? Non yo sei. Como sexa unha das túas bromas. Eu non o collín, xuro yo. Que familia. Mira ti de onde sacan os cartos. Foi Indalecio, Malachispo, coma. Agora vais saber quen son eu. Foi entrar outra persoa. Pícala! Que yo explica a Garda Civil. A ver se se rideles. Que a filla quede sen traballo non lle dá dereito a roubar. Pablo, Don Dionisio. asusteite. Perdoa, Pablo. Vinte desde o camiño e dixen que ese lle perdería o señor abogado no remanso. Veña unha aperta. Que tal a volta a Celavella? Moi concorrida. Demasiado, diría eu. Os recibimentos xa se saben como son, pero alégrome de que esteas aquí. Estas augas non che son de pesca. Nin troitas, nin salmóns. Non as miraba por eso. Entón? É que onte pasoume unha cousa ben extraña, don Dionisio. Que sorte. Apareceuseme un home e díxome que aquí morreu unha muller. Pediume que o axudase a demostrar que el non a matou. En realidade, dicía yo ao meu pai. Efectivamente. Aquí asasinaron a unha muller chamada Susana. Morreu afogada. Afogada dun disparo. Entón, é certo. É certo, pero eso pasou aí 25 anos. 25 anos? Por como dixo o home, cree que acaba de pasar. Non, é unha cousa bella. Colleron o asasino, un picaflor chamado Belisario, acabou no garrote. Unha historia ben triste. Pero entón...
Dona Elvira, aí fora hai un señor que pregunta polo señorito Pablo. Di que é un cliente. Eu dixenlle que aquí non vendíamos nada. Será posible contigo, muller. Mira que estorpe. Mandei no Eldorado, pero non quere ir, señora. Dora, como che explico eu que o señorito Pablo vai ter clientes? Ai, señora, eu pensei que o señorito era abogado. Pois mira por onde, neso non te equivocaches. Entón, digo yo ao cliente que pase. A ver, Dora, está don Pablo no despacho? Non, señora. Dígolle logo que marche. Non, dille que espere. Cando o señorito Pablo está ocupado ou non está, non debes pasar a ninguén, pero tampouco botalo. Comprendiches? Comprendido, señora. Moi ben. Vai ao vestíbulo e dille que espere. E se é amigo da familia, pásalo ao salón. É como se distinguen os amigos. Señor. Pero desto hai moitos anos, non? De antes de que morrera seu pai. Dios lo teña na gloria. A súa reclamación ten que estar por aquí. A don Celestino nunca o vin tirar un papel. Ten que aparecer, saberá. Se quere voulle contando o preito. A miña cuñada Ignacia morreu sen testar alá en Mos Aires. E non teña familia, claro. Un servidor, xa lle dixen. Ah, claro, por eso reclamo. Con permiso. Chama antes de entrar. Desculpe. Un cafeño para don Pablo e outro para o cliente. Así que, señor Ferreiro... Ferreiro? Como a meu avó? Eu son comerciante. Onde deixo a bandexa? Onde poida. Descúlpeme un momento. Mi madre, que pasou no despacho? Os papéis están nunha desorde atroz. Ninguén andou no despacho, que busca? Os documentos do señor Ferreiro. Pois non sei, fillo. Pero extraño, porque todo estatalmente o deixou teu pai. Pois non o entendo. Tranquilo. Pablo, chámame a Dora. Dora, a señora quere te ver. Xa escoitei, xa. Vou ir. Desculpe, estaba tirada no chan. Quere ir comendo algo de caldo? Non teño fame, gracias. Que? Como che foi co teu primeiro cliente? Ben, ben. Se paga todos os preitos que quere facer, teño o futuro resolto. Virán máis. Hoxe foi o primeiro día. Pablo, teño unha cousa para ti. Gracias. Mi madre quería preguntarlle... Non a vas a abrir? Ten razón. Perdoe. Como te imitas a teu pai? A beleza herdeina de vostede. Canto conto tes? Veña, vamos á mesa. Atopei isto entre os papéis. Quen é o que está con mi padre? É Belisario, un amigo da familia. Pareceume velo... Como? Esta mañá. Saí dar un paseo pola rúa e vino. Creo. Imposible. Morreu pouco antes de que ti naceras. Perdoe, señora. Esvaroume das mans. Non volverá a pasar. Ensinei a miña nai e quedou... Non sei, quedou como absorta. É que era moi amigo de tua nai e de teu pai. De feito, foi Celestino que non defendeu. Defendeu o meu pai. Vaya, sen moito éxito, non? Desde logo que non. Condenaron a garrote vil. Eu mesmo certifiquei a súa morte. Por certo, ese home que estaba no teu despacho parecíase a Belisario. Home, podería ser un fillo seu que se volveu tolo. Non tiña fillos. Parecíase. Non. Era idéntico. Incluso levaba a mesma roupa.
Toma, é un tranquilizante. Para que ese home non volva a entrar na túa casa, nin na túa cabeza. A ver se vou ser eu tolo. Non, home, non. A memoria grava cousas en que non nos decatemos. Cousas que nos impresionaron de cativos, agora o subconsciente trae ao seu presente. Vexo vir, don Dionisio, pero non vai por aí algo rego. Eu nunca vira ese home antes. Se cadra teus pais falaron del diante de ti. E, claro, a memoria grava todas esas conversas. E máis a memoria dun neno pequeno que está dado ás fantasías e aos terrores. Ti oiches falar do doutor Freud? De Freud sí, pero dese tal Belisario nunca na vida, ata hoxe. Conscientemente non, pero o subconsciente é outra cousa. E agora traio a superficie en forma, pois, de soños ou de... En forma de aparición, don Dionisio. Prométolle que estaba ben experto cando vin. Ademais, só tomara un par de copas de viño tostado. Esa pode ser a explicación. Toma unha cada 12 horas. E se, a pesar do remedio, volve a parecer, que fago? Pregúntalle que quere. Ala, a seguir ben. Pero, Leocadia, como se che ocorreu denunciar a Indalecio? Rouboumo o anel. Deixaríalo nalgures, muller. Paquiño é testemunha de que o deixei onde o biscoito. E que eu saiba o anel non ten as. Ou si, Laureano? Ese non é xeito de comprometer un home. Era boa. Agora vasme defender a un contrabandista. Está no cuartel. Blas o cabo díxome que levaba tempo atrás del. Non lle atoparon nada, díxome o Venceslao. Serás inocente, terá o agochado. Os contrabandistas teñen os seus agochos. Resulta que o contrabandista se mercámoslle cousas. Pódenos meter nunha boa. Non mete, non. Debémoslle 2 encargos. É como os queira cobrar, a calar como un afogado. Indalecio estivo aquí, pero él non colleu o anel. Ti cala. Leocadia, quita esa denuncia. Que pouca malicia tes. Non sei como pode ser alcalde, Laureano. Veremos onde nos levan as túas desconfianzas. Apuñeron un ladrón no seu sitio. E non era sen tempo, ou non? Verás como te equivocas. Verás como Indalecio non colleu nada e has quedar como unha routada. Eso xa mo dirás cando eu volva a ter o meu anel no dedo. Ave María Purísima. Ia pasar agora pola casa para falar contigo. Que pasa, Tomás? Fixenche algo? Perdoa, pero é que chegas ti e nosa nai despida a Matilde. Non é xusto. Eso mesmo dixen eu. Eu non mandei votar a ninguén. Deixémolo así. Agora o asunto é outro. E cal é o asunto? Pablo, tela que axudar. Se queres, falo con nosa nai, pero xa sabes como é. Non creo eu... Leocadia denunciou o pai de Matilde. Está no calabozo. Teño entendido que é contrabandista. Cada quen sobrevive como pode. Pero Indalecio non é un ladrón. Quero que o defendas. Tela obriga moral. Teslle moito aprecio a esa rapaza. O que merece. Roubou vostede o anel? Canto me vai custar isto? Nada. Alguén pagará. Teño que practicar. Entón pago eu. Para que quero eu un anel? Para regalarlo a alguén ou para vendelo. Non vale tanto. Sabe de anéis? Vendinllo eu a Laureano. El está atado aos cartos. Finxiu que o mercara na capital. Se o mercase aquí, Leocadia sabería o prezo. Que tal se leva con Leocadia? Que fai vostede aquí? Defender a teu pai. Se me o permites, claro. Non temos cartos para pagarlle. Farei no de balde. Mais mola pros cans. Págame co teu traballo. Necesito unha secretaria. Non se ría de min. Meu irmán díxome que sabías ler e escribir. E que pode ser unha boa secretaria. A miña filla ten traballo dabondo na casa.
E na dos Veiga non son ben vista. Eso deixo da miña conta. Mellor busque outra e deixenos tranquilos. Aí ten razón a rapaza. Se todos os clientes que vai ter van ser como este... Non hai disculpa posible, don Pablo. A boas horas pasa vostede a saudar. Foi-me imposible vir antes. A verdade é que entre... Pabliño. Don Pablo, benvido. Crisanto, como está vostede? Don Pablo. Leocadia. Un placer saudarte. Benvido, don Pablo. Sabe que ten un biscoito pendente desde a mañá. Encargoumo a súa señora nai, pero sendo para vostede non lle cobro. Daquela estará aínda máis gorentoso. Ai, que cousas ten, don Pablo. Agora lle traio. Pero sente, por favor, don Pablo. Que me di de Celavella? Como a ve agora con ollos de abogado? Pois antes parecíame máis tranquila. Eso é bo ou é malo? Bo, por suposto. Veo, non hai como lugar dun. E xa abrín o despacho. Pareceme unha idea estupenda. Seu pai estaría encantado. En realidade xa estou traballando. Aquí o ten, igualiño cas que súa nai lle manda a Santiago. Leocadia, don Pablo xa empezou a exercer e ti aínda non o sabes. Como pode ser eso? Caramba. É indiscreción preguntar quen é o preiteante. Teño dous. Un tal Ferreiro... Ai, Deus lle dé a paciencia, esa é un tarambaina. E defendo a Indalecio. Indalecio, ese cara lavada. Leocadia. Como se deixou enredar, don Pablo? Veu solicitar os meus servicios e aquí estou. Queríache preguntar algunhas cousas en privado, se non te importa. Vai co abogado. Verás como se amaña isto polas boas. Pasen ao despacho. Está perdendo tempo, pero como queira. Parece que ven con forzas. Mira como estás. Como sigas así, vas coller unha neumonía. Por que non dis onde tes agochado a anel e marchas para a casa? Non fume eu. Estás facendo ridículo. Non te vai creer ninguén. Vas a acabar no cárcere por parvo. Teño sono. Indalecio estaba rosma que rosma. Queríame vender unha das porcalladas esas que trae de contrabando. E Paquiño, querendo meter o dedo no biscoito. Total, imagino que Indalecio aproveitou as circunstancias. Non poido ser outra persoa. Ainda estaba abrindo. E vino meter a man no peto. Leocadia, a muller meter a man no peto non é indicio de nada. Será para meter ou sacar algo, non lle parece, don Pablo? E sacar non sacou nada. Non me sexas testán. Conta. Queres que te faga falar polas malas? Non fum. Indalecio. Queres me atender? Que? Se crees que o abogado te vai sacar de aquí, vas listo. Está verde. Vaiche deshonrar a filla por nada. Ou como crees que vai cobrar? A bo fe que sí. Así que a porta e as fiestras do Eldorado estaban abertas. Sí, pero aínda non entrara o primeiro cliente. Desculpa se son moi directo, pero non teño máis remedio. Pregunte, pregunte. Podería ser unha broma do teu fillo? Ai, non, non. Está mal que o diga, pero é un rapaz moi educado. Imposible. Foi Indalecio. Mira para mí, nai que te botou! Onde está Manel? Vasmo dicir polas boas ou polas malas? Eu non o collín! Moi ben. Como queiras. E na túa opinión, por que o fixo? Ele é como é. Pero, sobre todo, porque a filla quedou sen traballo. E vendendo esa xoia. A filla quedou sen traballo... Sí, Matilde. Podelle preguntar a súa nai. Por algo sería que dona Elvira non dá puntadas en fío dispensando. Seguramente. Pero volvendo ao caso... Matilde non é... non vale. Dase moitos aires porque sabe ler e escribir.
Boas noites, señorito. Boas noites. Dona Elvira xa se deitou. Moi cedo, non? Dixo que estaba algo cansa. Ti cea, por favor. Deixe que o sirva. Sigue ceando. Non estou manco. Senta. Pero a dona Elvira vai lle parecer mal. Pero non está deitada. É que me dá vergonza. Queres? Non, gracias. Ben, un pouquiño. Dora, ti crees nos fantasmas? Xesús, señorito, non diga tal. Fantasmas hainos. Ai, sí? Si, miña avoa, sen ir máis lonxe. Finou hai 10 anos e ven cada noite pedirme que case. Unha muller tenaz. Xa o era en vida e agora moito máis. Os almas en pena teñen esas cousas. Aparécense coas súas teimas e... Hoxe díxome un home sabio que podía ser cousa do subconsciente. Aí xa non lle sei dicir. É igual, Dora. Deixo. Ándeme continuo, señorito. Os fantasmas sempre requiren algo que lles quedou pendente. Bos días. Cabo, sabe quen queda no cuartel e que vou ver a meu... É el quen sabe. Bos días, señor Venceslao. Matilde, hola. Pase. Sente, por favor. Non sinto, non. Veño lle traer o almorzo ao meu pai e xa marcho. Vai a empezar a traballar xa con don Pablo. O cabo díxome que vai ser a súa secretaria. Alégrome, pero sente, por favor. Non, señor, o cabo debeu entender mal. Acabo de velo, non me... Sí, hoxe mandeino todo o día a facer garda ao río. E se non lle importa... Pero don Pablo vai ser o abogado do señor Indalecio, non sei. Espero que nos apañemos nosos. Malo será. Podo ver a meu pai. Sí, por supuesto. Vamos, mi padre, que xa é día. Traio almorzo. Se precisa algo, chámeme. Gracias. Por que non mira para min? Deixa aí. Pásalle algo. Que non ia pasar nada. Quen lle fixo eso? Ninguén. Non pasou nada. Que me trouxeches a... Quen lle fixo eso, mi padre? Contemo todo. E ti? Non te despediran da casa? Non veño a traballar. Culpa túa, non andarás xogando cos chismes da luz. Cos chismes da luz? Veño a falar co señorito Pablo, co abogado. Ten cuidado con el. Onta a noite, para min que quería algo comigo. Estivo ceando aquí na cociña. Non lle puiden dicir que non, fala por sete. Que se atreva a poñerme unha man enriba. Viro yo a cabeza do revés. Vou avisar de que estás aquí. Tes sorte que dona Elvira ainda dorme. Ela di que non pega ollo. Veña, Dora, avísao.
Señorito, está aquí Matilde. Que alegría me das. Pensaba que remato o almorzo e poñémonos a traballar. Non, don Pablo, xa lle dixen que non vou traballar para vostede. Vaya. Queres un café? Non. Quero que defenda o meu pai. É inocente. Ben. Alégrome que cambiases de idea. E non quero que siga no calabozo. Claro. Lógico. E polo diñeiro non se preocupe. Se me dá un pouco de tempo, pagareille. Estupendo. Tranquila. Para min é un placer axudarvos. Queres biscoito? Non, gracias. É o que lle fixo o Leocadia. Como sabes? Sei cousas. Don Pablo, quero que saque o meu pai de contado. Sí. Pero como? A min ocórreseme unha idea. Non entendo ben que o que facemos aquí. Non sei a que ven todo isto. Foi Indalecio. Meu pai non é un ladrón. O que si velo non o viches. Sábelo ti. Non había ninguén máis? Podo demostrar que sí había. Eso espero. Ten testemunhas. O ladrón é demasiado hábil e rápido e coñece moi ben o seu oficio. Desculpe, don Pablo, para que son eses prismáticos? Cada cousa ao seu tempo, señor secretario. Laureano, Leocadia, xa sei que vai frío, pero pódese abrir a fiestra. Abra, abra. Matilde, por favor. Gracias. Foi ali onde deixaches o anel? Sí. Matilde, o biscoito. Se non lle gustou o biscoito, podía escoller outro xeito de dicilo. En absoluto, Leocadia. Estaba delicioso, como sempre. Ben, agora só nos queda agardar. Imos ter para moito. Nunca se sabe. Entón propoño unha partida de escoba. Feito. Apúntase, tenente. Non interfire isto na investigación. Non o creo. Pero, como din por aí, un ollo no prato e outro no gato. Daquela xúntese que don Dionisio non está. E desde aí ten bo ángulo de visión. Leocadia, pos aquí uns cafés e es tan amable. Vai un frío que manca. Vaya despropósito. Dúas escobas, cartas, ouros, velo e 70. Estamos a un punto, señores. Espero que non te equivoques, senón vou facer o ridículo de mala maneira. Eu tamén espero que non. Moi ben. A idea é túa. Que me dindo de Noruega? Mira que cambiarlle o nome á capital. Olso, é agora. Oslo. Puxéronlle Oslo. E como era a toda agora? Cristianía chamábase. Pois que barbaridade, cun nome tan bonito, non sei que necesidade tiña... Agora, don Pablo! Que foi? Eu non vexo nada. Desculpe, señora. Ánimas do purgatorio, isto é ridículo. Tenente, creo que pode ir soltando a Indalecio. Non lle parecerá mal se antes nos explica os detalles. Naturalmente, se é tan amable de me acompañar. Gustaríame ir só co tenente e coa miña axudante. Sendo moitos, poderíamos espantar o ladrón. Matilde, guíanos. Con permiso, levolles a escaleira. É só un momento. Leve, leve. Imos alá. Deixe, xa vou. Ti. Pero pode ser perigoso. Perigoso. Desde cativa subo as árbores. E ademais vostede pode estragar ese traxe tan Tan caro. tan bonito. Vese que non perdiches as mañas de cativa. Xa está. Apareceu. Aquí está o anel de Leocadia. Ve? Quere o levar ou deixamos a pega? Pero... como soubo que fora unha pega? É ben sabido que as pegas teñen dúas afeccións. Os doces e os cristais brillantes.
Este anel non é gran cousa, pero este intila que dá gusto. E Leocadia abriu a fiestra pola mañá. E o paxaro, atraído polo recendo do biscoito, apañou o anel. En fin, don Pablo, ten que disculparme por ser tan escéptico. Desculpado, tenente. Leve o anel a Leocadia para que deixe de enredar. Antes vou ir ao cuartel, soltar a indalecia. Queren acompañarme? Non, gracias. Nós temos que falar, verdade? És unha muller moi hábil, con imaginación. Gracias. Home, eu estudiei leis e non ciencias. Pero ese anel, cando collín, estaba un pouco quente. Como? Sí, como se levara un bo anaco nas mans de alguén, ou nun peto. Se estivera enriba da árbore estaría máis frío. Un misterio. Pode ser que... Como que tamén é un misterio que ninguén vira esa pega. É que son moi rápidas. E os peteirazos que viches no biscoito fíxenos eu cun garfo. Manías que teñen. Estaba tan nerviosa que non me... E por que me deixou seguir? Quería saber ata onde chegabas. E pagou a pena. Verá, don Pablo, non podía deixar. Tiña razón, meu irmán. Por favor, non lle diga nada, don Tomás. Dixo que eras unha rapaza espelida e... que dabas unha boa secretaria. Pero non foi por maldade, podo explicar. Que teu pai roubou o anel por vinganza, non por cobiza. Sabía que non valía nada porque el mesmo lle vendera a Laureano. Eu vin que Leocadia tiña o biscoito de lourar. Meu pai contoume todo e despois vin o biscoito na súa casa todo picoteado. Miña nai sempre di que como un pasariño. E o resto xa o sabe vostede. Viche a oportunidade de salvar a teu pai e volver as cousas ao rego. Non me parece mal. E non dirá nada desto, verdade? Será o noso segredo. Necesito unha secretaria. E pensa que eu podo ser... Antes pensábao, pero agora estou certo. O posto é teu, aceptas? E cando empezo? Mañá. Mañá? Meu irmán dixo que sabías ler e escribir. E as 4 regras. Estupendo. Veña, mi padre, que está quentiño. Veña. Gracias. Es boa filla. Vou traballar de secretaria con Pablo Veiga. De verdade que é abogado. Non o parece. Dis que estudiou en Santiago unha chea de anos, pero aínda non falamos da xornal. Non parece mal rapaz. Celestino, tesme que axudar. Susana está morta no remanso. Imos investigar a ver se se trata de algún demente. Detiveron o asasino. Un picaflor chamado Belisario que acabou no garrote. Unha historia ben triste. Morreu pouco antes de que ti naceras. Belisario era moi amigo dela e de teu pai. De feito, foi Celestino quen levou a súa defensa. Ándeme continuo, señorito. Os fantasmas sempre requiren algo que lles quedou pendente. Pero se a pesar do remedio volve a aparecer, que fago? Pregúntalle que quere.
Tesme que axudar, Celestino. Susana está morta no remanso. Celestino está morto. Morreu no 1918. No andazo da gripe española. Bótame a culpa a min. Pero eu son inocente. Tesme que axudar. Como que 1918? Efectivamente. Hai 7 anos. Estamos en 1900. 25. A capital de Noruega chamase Oslo e non Cristianía. En España manda o general Primo de Rivera. E din que van construir un tren rápido entre Galicia e Madrid. Isto é 1925. Non entendo. Vostede chamase Belisario, non é así? Parece mentira, Celestino. Non, Pablo. Son Pablo, o fillo. Está ben, Pablo. Belisario, escoite, fago favor. O que teño que dicirlle non é nada fácil. Así que non me poñas cousas aínda máis difíciles. Difíciles? Susana está morta. E vostede tamén. E hai algo peor. Peor? Que pode haber peor? Belisario sentiu falar de Freud. Do subconsciente. Non, claro. É demasiado novo. Demasiado bello. Queres falar claro? Vostede non existe. Naturalmente que existo. Sinto moito. Pero é produto do meu subconsciente. Non existe máis que na miña cabeza. Nunca tal oíra. Produto do teu subconsciente. É así. Créame. Estou morto e non existo. Está morto e non existe. Belisario, non se preocupe. Eu agora vou dormir. E antes vou tomar o remedio que me recitou don Dionisio. Así descanso eu e descansa vostede, conforme. Non entendo o que me pasa. O teu son nervios, máis nada. Chegouche a hora de sentar a cabeza. Tes que ter cuidado coa máquina esta. Vas como un foguete. Indas estupar. Amodiño. Belisario está morto. A quen lle importa xa ser inocente ou non? Xúroche que non matei a Susana. Por que teño que creer un fantasma? Que quede entre ti máis eu, entre médico e paciente. A xente podería non entendelo. Teño que facer o que me pide. Non teño outro remedio. O caso é que non sei por onde empezar. Podes falar con Pombo. El foi a testemunha que viu a Belisario matar a Susana. O pai de Inés. Lembro o crime de Susana. Sí. Moi triste. Pero a conto de que ven andar remexendo en cousas tan bellas. Para aprender, xa sabe, revisando casos prácticos. Jesús María José, este non era o coche vello do teu pai? Vaites, a señorita Pombo paseando cun home. E soa. E la miña ama ou que? Que? Subides? Sí. Vezas lá, vostede que di? Se ve que é un pouco fachendoso, non cree? E quen de facerlle as beiras á vella do século. Mente. Que lle contou o Pombo? Nada. Só o que aparece nas actas. Pensei que era casualidade que dera ca foto que preguntaba por preguntar. En canto vesa, vou falar con el moi seriamente. Ten que deixar de enredar neste asunto. Está todo o mundo moi emocionado co do cine. Ti nunca fuches, Dora? Non, señor. Vai ser a miña primeira vez. Imos ver unhas imaxes do mundo e tamén de Celavella, acompañadas ao piano pola miña dona Leocadia.